As confrarías da Ría de Pontevedra súmanse ao 4.0. Os puntos de control do marisqueo de Lourizán e Lourido e a lonxa de Campelo xa teñen en marcha o programa Primare, unha plataforma única que integra os sistemas de xestión, comercialización e emisión de notas de venda. É máis rápido, nese momento os datos realmente xa os teñen, non hai problema do que sexa, e os propios mariscadores xa salen co esa tarxeta, xa saben realmente despois o que van ganar, porque é como un ticket do supermercado, entonces a rapidez aí está. O sistema permite rexistrar directamente nos puntos de control as capturas da xornada do marisqueo a pé, sen necesidade de agardar a chegada á lonxa, algo que tamén garante a trazabilidade do produto. Creo que é a mellor forma de acreditar a trazabilidade do produto, os controis rigurosos todos que se fan onde pois o produto que xa non dá a talla volve inmediatamente a sementarse na playa e acreditamos unha vez máis que vamos por diante do resto das rexións pesqueiras da Unión Europea. O funcionamento é sinxelo, cada mariscadora só ten que pasar a súa tarxeta magnética. Este xesto serve para recompilar datos do peso, a calidade e o tamaño da ameixa, información que se envía directamente ao ordenador central da Consellería do Mar. Estamos vendo como as mariscadoras chegan co seu produto e cunha tarxeta magnética que teñen, se lle fai todo o control da produción que tran e automáticamente eses datos do que pesou cada mariscadora e da calidade da categorización por tamaños que ten esa ameixa, xa eses datos se volcan directamente no ordenador da lonxa, onde despois xa serán comercializados e automáticamente pasan xa tamén ao ordenador central que na Consellería de Pesca. O programa Primare Lonxas 4.0 comezou a implantarse nas confrarías galegas no 2018. A día de hoxe funciona xa en 35 lonxas, tras o investimento de 6 millóns de euros.